A praia do Preguntoiro en Vilaxoán quedarase sen o demandado aporte de area. O motivo polo que Costas non realizará esta actuación son as tubaxes de augas pluviais do areal. A Administración exixe ao Concello que resolva o problema. Intentouse xestionar con Costas, conseguir un aporte, e quedamos en unha solución, é dicir, un compromiso por parte do Concello en corrixir uns desagües de augas de pluviais que van á praia para, unha vez que se solucione ese problema, pois plantexar outro novo aporte de area. E mentras, o que se falou con Costas, que traballarían para adecentar a praia, reordenando esa area para que este distribuída dunha maneira máis uniforme. O alcalde asegura que o Concello estudará a mellor maneira para corrixir este problema. Agora o Concello que ten que ver é o custo económico que lle vai a supoñer, cal é a mellor solución para retiralas, e ademais falar con Portos de Galicia, porque ese entorno da parte da praia, o entorno da esplanada do Preguntoiro tamén pertence a Portos de Galicia, entón ten que xestionarse tamén con eles, pero seguro que vamos entre todas as administracións a sacar unha solución e seguir mellorando pois esos servicios que ten unha magnífica praia como a do Preguntoiro. Segundo o rexedor socialista, este feito non suporá ningún problema para que a praia do Preguntoiro manteña a bandeira azul. A bandeira azul xa está, a bandeira azul xa se pronunciou o organismo e mantén a bandeira azul. As dúas praias que temos en Vilagarcía con bandeira azul e o noso seguinte obxectivo como goberno municipal, que vamos na boa liña, pois é poder optar tamén a ela na praia da Compostela. Un dos requisitos que piden, entre outros, ademais dos servicios, é ter calidade de auga excelente durante 4 anos consecutivos. Eso foi o que se conseguiu nestes 4 anos, que a Compostela tivese unha calidade de auga, non o dicimos nós, o di a propia Xunta de Galicia, excelente, así que haberá que traballar para conseguir esa bandeira azul, pero a de Vilaxoán e Bamio están garantidas xa.